día de onte, trasladei ao Consello Local do BNG a miña decisión de non ser candidato á alcaldía nas vindeiras eleccións municipais de 2027. A escolla da candidatura corresponde ao conxunto das persoas afiliadas á nosa organización, pero hai decisións que son individuais. Considero que 2027 é o momento de pechar un ciclo. Tomo esta decisión por varias razóns. Inflúen razóns persoais, a miña vida non se esgota na política e hai aspectos da miña vida persoal e da miña vida familiar aos que quero prestarlle máis tempo e dedicación. Ademais, cando se celebren as eleccións locais vou ter perto de 66 anos e sinceramente non me vexo con forzas suficientes para estar na corporación outros 4 anos máis. Creo que na política, como na vida, hai que saber pechar etapas. Que podía aportar o BNG da Coruña e a política municipal xa o aportei, e no BNG hai persoas novas con esa forza, esas gañas, esa ilusión necesarias para darlle a Coruña o impulso que necesita. Persoas que van ter todo o meu apoio porque estou convencido de que o BNG é a alternativa necesaria para a Coruña. A Coruña precisa dunha pasada polo BNG. A miña vontade é seguir exercendo como concelleiro até fin de mandato, poño a disposición o meu cargo de portavoz do Grupo Municipal. Agradezo a confianza que o BNG depositou en mí para ser o candidato nas dúas últimas convocatorias de eleccións locais, como antes tamén a depositara para ser senador por Galiza, para ser portavoz parlamentario do BNG, primeiro no Congreso e despois no Parlamento galego. Gardo ter desenvolvido as responsabilidades que me encomendaron con honestidade, tendo sempre presente que ante todo somos representantes da cidadanía e que a ela nos debemos. Nestes tempos de populismos, de degradación da política, e vou lembralo, que é necesario reivindicar a política como unha ferramenta imprescindível para traballar polo ben común.